Moi boas noites. Espero que estén pasando moi ben. Agradezco a todas as persoas que viñeron disfrazadas a participar aquí a Oleiros, que lo agradezco moitísimo. Non hai premios para todos. Vais a intentar ser xusto, pero vos agradezco porque o carnaval sin disfraces non é carnaval. Estamos de acordo? Por tanto, vos invito a que sigades con esa alegría e que non deixeis de vir a Oleiros todos os anos, porque vai haber imparcialidade, porque non pode haber un regalo diferente para todos. Respecto ao meu disfraz, a nadie se lle escapa por que tengo con este disfraz. A cruz que me queren poñer a loco, os sinvergüenzas todos deste país, esas cruces que me queren poñer para eliminarme, que non puderon nunca eliminarme, non van poder ahora. Non van poder ahora. A alternativa é moita alternativa de Dios. Singulares distintos, e as margaritas van a florecer en maio, que vai ser a hostia. Vai estar os campos todos inundados de margaritas. Aquí, en a comarca da Coruña, vai haber margaritas a montón. É unha planta sencilla, como son eu, como home de pueblo, pero unha planta fermosísima. Unha planta que todo o mundo quere. É unha flor que nadie desprecia. E, por tanto, o que fago neste momento é dicirvos que cuidedes as margaritas, porque mientras haya margaritas en Oleiros en la comarca, habrá otras políticas distintas. Por tanto, estou en plenitud de saúde, en plenitud de moral, en plenitud de guerra. E digo guerra a aqueles que queren acabar comigo, porque queren acabando comigo, acaban unha historia de un pobo de Oleiros que leva 44 anos dirigindo os destinos deste municipio e que tamén está dirigindo integral e participando en outros municipios da comarca. Por tanto, gracias por venir, gracias por estar aquí, e que máis digo, que vos quero, e gracias aos que están traballando, aos que hicieron posible que estes actos se fagan, aos funcionarios públicos, aos compañeros que ayer decía tuve un sueño, eu tuve un sueño ayer, en un día preparei un disfraz. Non me iba a disfrazar, porque estou tan asqueado dos números políticos que non me iba a disfrazar, porque, bueno, sería darles a razón a todos os sinvergüenzas. E, por tanto, decidí disfrazarme. Por eso yo solo, porque non tengo compañía. Agradezco a costureira, que anda por aí. ¿Dónde estás? Agradezco ao amigo, a todos, non vou recordar nada, a todos os amigos, e desde logo a alma mater que está en compañía comigo, que manda aquí que trabaja para esta falta. Gracias. Contando con nosotros e divertirnos. Nada máis.